estresadas. Voltamos con outra palabra máis do noso diccionario. Nesta ocasión, comeza ca letra O. E si, como lo echedes no título, hoxe imos a falar da palabra ovario. Así que, directamente, fomos á páxina web da Real Academia Galega e fomos ver que nos di que é un ovario. E leo textualmente. Non vou dicir co aprendín. Órgano feminino onde se forma o óvulo. Sí, está moi ben, pero decidimos ir á Real Academia Española a ver que nos decía que era un ovario. E leo textualmente. Órgano sexual femenino, para nos mamíferos, en el que se forman los óvulos y se producen diversas hormonas. Pois ben, a nosa definición é a seguinte. Son dous corpos con forma de améndoa que se atopan en cada extremo das trompas uterinas. As trompas uterinas son uns condutos que unen o noso ovario con o noso útero. Por aquí seguro que habrá unha imaxe para explicarlo mellor. Pois ben, dende a nenez, os nosos ovarios, digamos que están fora de servicio, non funcionan, ata que chega a pubertade. Durante a pubertade, como di a definición da Real Academia Española, os ovarios comezan a producir diversas hormonas, as máis coñecidas quizáis sexan os estróxenos e a progesterona. Ademais, dentro dos ovarios están os óvulos que viven dentro dos folículos. Así que, coa pubertade e a produción de hormonas, chega un momento en que vai chegar a coñecida como menarquía, da cal falamos nun vídeo anterior. Un óvulo saldrá dos nosos ovarios, producíndose o que se coñece como ovulación. Este proceso vai ocorrer durante moitos anos na nosa vida, ata que cambiemos de etapa e os nosos ovarios volvan a estar fora de servicio e deixemos de ovular. E ata aquí o vídeo de hoxe, esperamos que aprendesedes un pouco sobre os ovarios e volveremos a ver no seguinte vídeo. ¡Chao!